Baixo o título Lúa chea no Barbanza, a Mancomunidade Arousa Norte promoverá sesións de autocine nos 4 concellos do Barbanza durante os meses de xullo e agosto. A iniciativa que desenvolverá Andamán da empresa M-Sports forma parte dun traballo de reformulación de accións turísticas debido á crise sanitaria da COVID-19, que xurdiu do traballo conxunto dos departamentos de Cultura. A proposta contará con 4 sesións en cada un dos concellos, que incluirá cinema actual, cinema familiar, cinema clásico e cinema en galego. Creo que é unha actividade moi importante porque se vai ver cine clásico, cine galego, que hai moi poucas posibilidades de ver o cine galego por aquí. Creo que é un paso importante que hai que nomear. E nos vai dar unha posibilidade de viaxar como os anos 50, non? Claro, moita xente di, bueno, ver unha peli nun coche, pois a verdad creo que é algo moi innovador, que nós, as nosas xeracións, nin as anteriores, nin as que veñen, o pasamos, e creo que pode ser unha aposta moi bonita para os nosos concellos. Que me parece unha cousa moi importante que os 4 concellos nos unamos en estas iniciativas, porque creo que é bo para a comarca. Da que nos sentimos as 4, eu creo que ben partícipes, porque todo isto comezou como un pouco onde estamos metidas, que queremos facer, temos medo, e ao final, pois, unindo forzas, sabemos que bueno, as posibilidades de éxito pois sempre son maiores. E que esta actividade pois serviunos non só para poñer en marcha o autocine Lúa chea, senón que para consultar dúbidas e queremos que permaneza. Non é unha petición que facemos ás 4, queremos que esta comunicación intermunicipal veña para quedarse. A presentación desta actividade serviu tamén para darlle a benvida a que será a nova xerente da entidade, recentemente nomeada, Fátima Cachafeiro. Aínda así, os parabéns foron para a anterior xerente, Irene Maneiro, que deixou o cargo. Con unha despida agarimosa para o seu traballo, a verdade é que se notou moitísimo o pulo que lle dou nestos meses a Mancomunidade, e darlle unha benvida igual de agarimosa a Fátima, que é a xerente que se estrenouse tamén con esta primeira rolda de prensa. A proposta, que conta co apoio da Deputación da Coruña, será totalmente gratuita, aínda que a xente que queira acceder a cada unha das películas deberá rexistrarse previamente no enlace barbanzaarousa.gal.